Benvidos a Santiago Si. Que os meus anos fágame fan dos bolechas non é que teña delito, porque un podese facer fan de todo. Non é que eu non fora fan dos bolechas de antes. Tete Rocamonte, benvida. Hola, moitas grazas. Pero bueno, eu tamén me fixen moi maior fan dos bolechas. Claro. Nos colleu xa un pouco crecidiños. Claro, a mí pilloume crecidiño, entón sabía que existían os bolechas, parecíame pois unha historia moi chula, que era moi noso para os nenos, pero bueno, ao final había unha distancia lóxica, ata que apareceu esta colección que me parece tan maravillosa. Por agora hai 3 números, pero haberá moitísimos máis, que son os bolechas, as miñas primeiras letras galegas. Que ideaza. Sí, é unha ideaza e ademais é algo que cando saiu por fin a luz dixemos que era do primeiriño que tiñamos que facer porque realmente os bolechas son literatura en galego. En galego, efectivamente. Literatura en galego para primeiros lectores. Que mellor que darlles a coñecer a eses primeiros lectores os grandes nomes da literatura galega. E que mellor que os bolechas para facer chegar esas letras e eses autores a eses primeiros lectores. Pero é un regalo envelenado para vos e para Pepe, porque Sí. coller figuras como, por exemplo, Eduardo Pondal, Curros Enríquez, e resumila, que quede claro, que a mí o que máis me gusta destos libros, que quede absolutamente claro, que os nenos teñan unha idea clara e, ao mesmo xeito, divertida, que o pasen ben lendo. Claro, hai autores que son realmente moi complexos como para debuxos, claro. chegar aos nenos. En 20 páxinas... Pero aí é o labor todo de Pepe Carreiro, que é un auténtico fenómeno. É o por moitos motivos, xa o era por moitos motivos, pero creo que desde esta colección saber coller o Divino Sainete de Curros, que é unha obra complexísima, os Eoas de Eduardo Pondal, que é un poema en verso moi complexo. Explicar, claro, hai que ter un gran coñecemento. E facer con eso unha aventura fantástica para que rapaces de 5, 6, 7, 8 anos se enganchen a esa lectura como algo divertido, porque ao final o que somos bolechas e o que queremos que sexen e o que teñen que seguir sendo, eu creo que como toda literatura, é diversión. É diversión, é ocio. Non queremos que se acheguen aquí para aprender moitas cousas, para que aprenden algo estupendo, que coñecen a Curros, maravilloso. Pero o importante cando a un rapaz se lle dá un libro é que o pase ben. É que son nenos pequenos. É que o pase ben, porque senón nunca se botará a lectura. É dicir, teñen que ser contos, teñen que ser aventuras que lles gusten, que lles transmitan. E Pepe fai un labor increíble. Xa che digo, dende os Eoas, e ademais vese claramente, os libros teñen unha parte, a aventura que idea Pepe, nos Eoas, por exemplo, que narra a descoberta de América, pois evidentemente é a descoberta de América. E el vai mesturando o conto dos bolechas con trociños da propia obra de Eduardo Pondal en verso. Claro, vese a complexidade desas pequenos versos. E ao mesmo tempo explicando un pouco a figura do autor. E despois, efectivamente, e a aventura dos nenos. Claro, e a aventura remata e explica, pois Eduardo Pondal era moi importante porque fixo o himno galego, é o autor da letra do himno galego. Pois Curros foi xornalista, foise a Cuba, traballou de xornalista na Habana. É unha un pouquiño, preciosidade. é unha páxina nada máis, que consiste niso, en que... E ten como un glosario, E despois ao final ten como un mini dicionario. Un dicionario, xusto. Porque, precisamente, como se manteñen moitos versos e moitos fragmentos da obra original para explicar determinadas palabras máis complexas ou para que se entenda un pouco mellor o contido do libro, ten un mini dicionario moi pequeniño. E no final de todo, un pouco o que é o autor e un pouquiño a biografía, con nada, 3 puntadas para que os nenos lles quede unha idea. Casi imaxes clásicas dos bolechas de sempre nas aventuras. A min eu teño debilidade quizás por contemporaneidade co de Carlos Casares. Eu tamén. E ademais a historia é moi bonita. A historia é moi bonita. A historia é moi bonita. A rapaza do circo de Vento Ferido, que é unha historia fermosísima, e que ademais se adapta moi ben ao conto bolechas e é moi bonita, sí. Funciona moi ben, pero insisto, paréceme unha colección, polo de agora van 3 números, que
deberían de ter todos os nenos, porque aparte como vais saindo, case, isto é como aquelo vello dos fascículos que nunca acaba, pero isto non, isto van de xeito individual, Sí. pero non saen todos xuntos, No, van saindo, saiu o primeiro o de Eduardo Pondal, despois saiu o de Curros con Carlos Casares, porque este ano era o de Carlos Casares, e así cada xa estamos pouco... preparando seguinte. o seguinte, que ten que ser unha muller. Sabemos Sí. que hai moi poquiñas mulleres aos que se ya teña dedicado o Día das Letras Galegas, pero tiña que sair xa e xa estamos preparando a gran autora das letras galegas que Rosalía, non ¿no? pode faltar, claro. Está aí Pepe xa traballando E con máis, Rosalía. é que este ano nin houbo finalistas, siquiera nas mulleres. É que, claro, Hai que a facer... final a historia marca un pouco presente, pero Claro. hai que tamén poñer un pouco de... Sí, hai que ir Esa valorando... discriminación positiva sí. para que tamén teñan presenza, porque, bueno, a gran autora das letras galegas está aí. Pero bueno, muller. Rosalía será A vindeira. seguinte. E eu dicía que todos os nenos, pero incluso os maiores, porque ás veces é un xeito de achegarte achegarse. dun xeito moi sinxelo, isto tardas 5 minutos en lelo, a unha E figura. recordar, sí. O traballo de Pepe Carreiro é espectacular, Fantástico. en xeral non co mundo bolechas, pero o certo é que dende que os bolechas chegaron a Bolanda, como que... Fixémolo traballar moitísimo. Fixémolo traballar moitísimo, pero que traballar Bolanda moito. é a editora que publica os bolechas. Pero como que collíchedelos, non? Como que dixeches, Darlle unha volta este lugar. sen perder, Sí. e de feito, pois unha das singularidades desta colección é que mantén o formato clásico, que é o que lle chamamos, porque era o formato orixinal dos bolechas, Sí, o libro cadradiño, sí. pequeno, que agora volvemos a reeditar tamén como formato clásico, e a esta colección quixemos darlle ese formato clásico porque é o referente dos fans e dos seguidores e dos lectores dos bolechas, é este libro cadrado, con ilustracións a dobre páxina, e é o libro tradicional de... E sí, quixemos manter a esencia dos bolechas, eu creo que se mantén a esencia dos bolechas, se mantén o que fixo dos bolechas o que son, o auténtico éxito, pero claro, dándolle unha volta e adaptando aos tempos. E colocándoos no lugar que merecen. Porque o merecen. Porque porque si en Galicia xa eran o que eran, é verdade que fixemos esa primeira proba saindo a Asturias, foron un exitazo. Sí? En Asturias, bueno, van tamén pola terceira ou cuarta edición dos capítulos de televisión, en asturiano, os bolechas en Asturias falan asturiano. Falan bable. A les gustanlle que se diga asturiano. Ah, vale, pues nos respetamos. Gustalles que se diga asturiano. Pois falan asturiano, falan asturiano. Por que onde se están a emitir? En Portugal? En Portugal. Bueno, primeiro saíron Asturias, despois varias comunidades autónomas, estiveron en Castela e León, tamén con moitísimo éxito, Extremadura, en País Vasco, en Portugal, que foron os últimos en chegar, pero tamén cun éxito impresionante. Porque levades máis de 200 episodios, non? Sí. Van 6 temporadas aquí. Dice. En Portugal xa van pola terceira, xa están emitindo tamén a terceira. E moi ben, é dicir, e ese é o mellor exemplo de que é un produto galego que naceu aquí, que se fai aquí, que é moi modesto, que se pode exportar e que pode ter éxito e que se entende fora. Pero mira, vamos falar. E é unha alegría tan grande. Vamos falar, non tiña pensado falar disto, pero ahora entraron así como ganas ata onde ti poidas contar, Capítulos dos bolechas, 8 minutos, non? Mais ou menos. En cada capítulo, canta xente traballa? Moita. Claro, e eso que detrás desa cousa sinxela. E eso que temos o guionista e diseñador e tal, que Pepe, e que fai un traballo que son casi 5, claro. Fai o traballo de 5 persoas. El fai o guión, el idea os decorados, idea a historia, escribe os diálogos de todos os personaxes, bueno, que no mundo da tele, claro, moita xente, fíxense que cando está quen ten a idea do guión, quen fai a escaleta, despois quen fai os diálogos, co cal pois todo isto. E os diálogos adoitan ser moita xente, e cada un encárgase duns personaxes. Pois isto non, isto fai no todo Pepe. E despois, bueno, está todo a labor da produtora, e claro, son moitos actores, cada bolecha é un autor, ademais dos propios personaxes principais na serie xa empezaron os principais, pero agora pois xa están as curmáns, están os pais, están os avós, é dicir, foronse facendo máis personaxes para abrir un pouco o mundo bolechas. 8 minutos. E canto se tarda en gravar un episodio?
Pois depende, pero bueno, 3 días... 3 días para 8... 2 días, 3 días, sí, sí. 3 días para 8 minutos Sí, que... porque hai que cambiar decorados, claro, hai que eles non montar, saen na rúa, desmontar... o sea, isto non hai un problema con que chove ou non... No. Isto todo é interior. nun interior, Pero hai o sea, que... nun interior, nun decorado, pero claro, o sea... Montar, desmontar... 8 minutos, 3 días, claro. Sí, bueno, depende de claro, cada detrás tal, dese pero mundo bonito... da complexidade claro. dos escenarios e das... Detrás dese mundo bonito hai moito traballo. Moito traballo. Claro. Claro, parece que vemos debuxos na tele e que eso se fai, pero... Dende a última vez que nos vimos, houve ata xollas. Uf, pois, sí. Houve ata xollas. Xollas, sí. Pois foi, penso que o anterior disco. Dame a min que foi co anterior disco. Hai 2 brands, un poquinho antes do brand. O sea, hai 2 anos un poquinho antes do brand. Porque no brand fixeran xira. Por eso... Con novedades Carmiña e con todos... Pois claro, tiveron ata xollas nese tempo. Sí, además unha xoiería de aquí de Santiago, uns artesáns de aquí de... Sí, fixeran unhas cousas ben bonitas. Sí, en plata... Pois o que os bolechas sempre funcionaron moi ben co mundo da música. Non solamente ca mundo histórica, co mundo histórico, tamén ca música. A sintonía dos bolechas é unha auténtica revolución, de feito, cando chegas e empeza a soar Somos os bolechas, aquelo é imparable, bueno, en xeral a música cos nenos funciona moi ben, é unha forma tamén de chegar a eles fantástica. E despois de sacar ese primeiro disco, pois Monoulios Dop, que é un grupo que seguro que moitos coñecen aquí porque fai cousas moi divertidas, son uns rapaces, bueno, fantásticos, moi imaginativos e sobre todo eso, moi divertidos. E puxeron en contacto para facer algo, e empezamos pois a idear algo e tal, e a verdade é que fixeron un auténtico discazo. Eu estou... Mira, que outro era fermoso e ademais percorría todos os estilos musicais, era... Este é completamente diferente. Este é música moderna, divertida, rápida, a típica música que fan Monoulios Dop, pero con unhas letras tan fermosas, de verdade, é unha auténtica maravilla. Porque vostedes ven isto, non? E dirán, vale, é un disco. Non é un disco, de feito. Non é un disco, de feito, é calquera cousa menos un disco. Isto é un conto do que falaremos que a min encántame, o conto que leva dentro é unha cousa moi divertida, porque é Carlos, non cale, é Carlos. Sí, Carlos quere escoitar música. Quere tocar a batería. Sí, empeza todo o mundo, non, como é? Un deles está quere ler ou quere xogar. Un quere ler, outro quere xogar, outro quere dormir. Todos fan ruido polo... Todos acaban sumándose á banda. E ao final, xusto, ao final montan unha historia como moi sinxela, pero... Para nenos moi pero moi bonita. Pequenos, pero moi bonita, sí. E non, o que leva é un DVD. E o que leva é un DVD co concerto de presentación. Bueno, isto foi unha idea, en principio iba a ser un disco, pero cando se gravaron as cancións coincidía con Nadal. Non podemos pensar como a nós. Nos pensamos como nós na nosa idade. E pensamos que ainda necesitamos un disco físico. Pero aí estuvemos rápidos e pensámolo moi ben. Claro. Pero vouche contar como foi. Eso, fixeron o disco, gravárono, coincidiu xusto no Nadal, entón programamos un concerto na Cidade da Cultura con un montón de escolares ali e tal para presentar o que iba a ser o disco. Bueno, o concerto foi un auténtico exitazo, é que a primeira canción na metade xa estaban todos de pé, como tolo, bueno, foi de verdade precioso. Todos empezaron a poñer os pais en contacto de queremos o tal, onde están as imaxes. O concerto emitiu na TVG, pero claro, a xente non o veu, quería o tal, quería o ter. Non, aínda que o vexan, queren ter o recordo. Queren ter o recordo. E a verdade é que aí se ve ademais a posta en escena de Monoulios Dop, que son moi divertidos. E dixemos, e por que, en vez de sacar o disco, non sacamos o DVD, así, o que quero o DVD, ten o DVD, ademais os nenos hoxe teñen unha imaxe ligada á música, pero moi visual, queren ver algo e tal, pois meten o DVD no ordenador, no DVD, na tele, onde queiran, e teñen a imaxe e teñen o concerto, e o concerto, pois o que facemos é metelo... Espera un momento, despois seguimos, porque che vou contar unha cousa que a mí fascinoume, e ti queres nai. Fascinoume un día que alguén moi coñecido contábame, alguén que é cantante, contábame, isto é unha anécdota, non ten nada que ver ca anécdota que vou contar realmente, que sexa cantante ou non. Contábame que un día a súa filla quería saber como viñan os nenos ao mundo, non? Entón era, porque atopou ca tablet buscando como nacen os nenos. Por iso digo que son un canto moi visual. Entón, polo visto, na rede hai vídeos de persoas que se disfrazan de Frozen, por exemplo, Spiderman, e dun xeito moi
branco, moi tal, explícanlle os nenos, por esos nenos, dende moi nenos, Están que necesitan estímulos Sí, visuais. efectivamente. Pareceme fantástica a historia de que Spiderman e Frozen lle contaran a un neno como ter un Bueno, pero fillo. Spiderman e Frozen contan absolutamente todo en YouTube, que estou realmente escandalizada. Claro. Pero contan absolutamente todo. E son un auténtico éxito, Claro. os vídeos de tal. Bueno, pois eso está moi ben. Frozen está moi ben, o seu xeo, as súas historias, Claro, pero hai que chegar aí, ese é o problema, hai que estar Claro. aí, porque senón van a Frozen e a Spiderman. Claro. Hai que estar aí. Entón aquí hai un vídeo. Aquí hai un vídeo cun concertazo de presentación dos concertos dos bolechas. E o que fixemos foi para ter o disco, que hoxe ninguén vai por aí co compact disc, nin co No, loro, claro. nin sequera o temos xa o Claro. CD no coche. Estas son as cousas que pensamos nós a nosa idade ata que pensamos fríamente. Como Dicimos, escoitamos a ver, música hoxe en día? Pois no teléfono, Xusto. no MP3, no ordenador, pois sacamos o disco en digital. É dicir, neste pack vai un código de descarga, entonces ti ao ter o código de descarga vas á páxina web, metes o código e baixas as cancións baixas. a onde queiras, ao teléfono móvil, ao MP3 do coche, a onde queiras, e tes o disco. Tes o Entón- disco, tes o DVD a maiores, o DVD, ademais do concerto, leva un videoclip, fixemos un videoclip do xa están aquí os bolechas. single, moi Maravilloso. divertido, na Granxa do Xesto, que a verdade é que está moi chulo tamén. E por un prezo estupendo. e Ela nada. non vai dicir, pero vou non dicir eu. Leva o concerto, leva conto. unha aventura nova, absolutamente inédita dos bolechas, e o disco. O que pasa que o disco non está físicamente, senón que hai que Se descargalo. Non marchamos, seguimos cos bolechas. Facemos un pequeno parón nesta conversa, imos a Librería Couceiro e seguimos a falar con Tete e dos bolechas. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe na Librería Couceiro a cousa vai de clásicos. Non Ti entendes? sempre tes que buscar. É que hai mira, temos Vale, algo un de clásico, Floreano, sí. unha compositora compositora clásica. clásica. E hai unha pregunta clásica porque está de onde vimos, onde vamos, cal é o sentido da vida, pero hai outra pregunta clásica que fan as mascotas cando non están os donos? Ou, bueno, sí, despois falamos deso. Collímolo Hai algo un máis, pouco, sí, pero bueno. Un pouco collido polos pelos. Polos bigotes, pero bueno, neste sí, caso polos polos bigotes. Explicarémolo todo, que todo ten sentido. Comezamos con que? Con humor. Veña. Pois comezamos con Floreano, como ti ben decías, publicado por Xerais. Floreano é a personaxe creada polo dibuixante Gogue. Alquilanse borrachos pas festas. Creo que xa é bastante. A ver, é unha personaxe moi indicativa dos galegos, non? A mí o que me gusta de Boina, Floreano, que co tempo que, ao final, isto que é un recompilatorio das mellores historias de Floreano, feito por Google, pero o que máis me gusta de como? Gogue. Gogue, nunca o digo ben, xa antes non sei como dixe. No, antes dixeno mal, ti dixéchelo ben, por eso agora cambiaches ti. Gogue, agora dixeno mal. Entón, non sei a Google casi. Non, Gogue. Te digo que o que me gusta con Floreano é que nos últimos tempos como que todo se foi poñendo como máis branco, todo ten que ser case políticamente correcto, todo levanta suspicacias. Floreano segue a ser consecuente consigo mesmo, non segue a perder ese, humor ás veces, pois, que che deixa como Un pouco descolocado, claro, como, pero... Sí. para mí o que me gusta. Gústame tamén unha cousa que contan aquí Alberto Avendaño na... Sí, eu creo que nos chamou a atención os dous, o prólogo de Alberto Avendaño, a ti nunha cousa e a min noutra. A min en que Gogue estivo a facer crónica gráfica da campaña presidencial nos Estados Unidos no 2016 para el Washington Post, bueno, e tamén para el Tempo Latino, para dous publicacións. E a ti o seguinte, chamo atención. No, a mí o ti bueno, acaba con e eso. co director Sí. do Washington Post garda con cariño unha caricatura que fixo Gogue de Donald Trump rompendo un exemplar do seu xornal. Sí. E o que decía é que non é que me chama a atención, quero dicir que realmente eu creo que describe. Sí. Alberto Avendaño aquí pon. Floreano, aínda que non o pareza, nunca fai comentarios de actualidade trascendental. Limítase a doar os seus órganos vitais,
cerebro, lingua e outras partes blandas para o melloramento da humanidade. É fantástico. Floriano é unha aposta segura. Que che caia nas mans este exemplar de Alquílase borrachos para rirte un pouco, pero para rirte, bueno... E tamén pensando un pouquinho. Efectivamente. Por iso digo, para rirte, pero ao mesmo tempo para dar algo que pensar. Pois eso, que Floriano salta das páxinas dos xornais tamén a este tipo de publicacións que pagan moito a pena. E pagan moito a pena recuperar figuras que descoñecíamos, e a decir que tiñamos esquecidas. Te has esquecido o que coñecías, pero... Sí, eu recoñezo que neste caso non a coñecía. Eugenia Osterberger, a compositora galega da Belle Époque, 1852-1932. Naceu aquí en Compostela. Efectivamente, e foi membro correspondente da Real Academia Galega desde a súa fundación. O sea, as primeiras persoas que puxeron en marcha a Real Academia Galega estaba esta muller. Que foi unha das protagonistas da escena musical galega no século XIX e que, por exemplo, contribuiu de forma singular á creación dunha música galega académica, pero de raíz popular. Sí, e despois dicía, por exemplo... Traía todo isto CD, claro, sempre. Creou composicións para piano solista, así como cancións ou melodías galegas para voz e piano, pero sempre tiña esa base... E o CD que trae dentro está formado por esas últimas composicións para voz e piano. Foi unha muller que naceu aquí en Compostela no ano 1852, dicimos, compositora galega naquel momento e membro fundadora da Real Academia Galega e que morreu en Niza en 1932. E a gran pregunta da humanidade, que fan as mascotas neste caso? Bueno, esta é unha colección, xa falamos dela, unha colección maravillosa. Unha colección que ten a editora Latas de Sal, unha colección sobre gatos. Xa presentamos aquel, por exemplo, das películas. Efectivamente. Bueno, pois neste caso, Mónica Filipina presenta todo sobre os gatos e te dis que fan as mascotas. Neste caso, a primeira pregunta do libro é: este libro conta todo sobre os gatos. Os gatos pasan todo o día dormindo nunha cadeira, verdade? E a partir de aí, imaxe, os gatos dormindo nunha cadeira. E a partir de aí pasa de todo, absolutamente de todo. Non hai fin no mundo dos gatos. Pero, ves, neste caso eu diría que sí que é dos contos nos que podemos ensinar a última páxina, sí, claro. Porque o importante é todo o medio. É todo o que pasa no medio, efectivamente. Entón, a última páxina pon: silencio, chega o noso humano. Pasámoslo señal, non? E ninguén se decatará de nada, verdade? Verdade. Pois esta é a historia de todos sobre os gatos, insistimos, porque hai moitos amantes dos gatos, e aparte, bueno, cada un quere a súa mascota, pero, bueno, eu teño a sensación que a xente que ten gatos ten como unha especial predilección pola... Ten como unha conexión que non vexo ás veces que a xente outras mascotas. Pois, Lata de Sal ten unha colección que é a colección Gatos. Son todo publicacións alrededor do mundo dos gatos e todas moi divertidas. Todas publicacións ilustradas. Ilustradas, claro. Este tipo de... E outra cosa que ten moi bonito é que cada publicación ten un formato, non é unha colección ao uso. É como se ti foras buscando, a mí o que me gusta desa colección, como se ti foras buscando exemplares concretos que falaran do mundo dos gatos. Pois Mónica Filipina, todo sobre os gatos, de Lata de Sal, nesa colección Gatos. Recuperar a figura e poñela no lugar que lle corresponde de Eugenia Osterberger, a compositora galega da Belle Époque, non solamente a compositora galega, a compositora compostelana que naceu aquí en Compostela en 1852, aínda que morreu en Niza, que foi unha das primeiras recuperadoras primeiro da música galega, da música popular galega, non? En realidade creou unha música galega académica, pero con raíz popular. Pero que foi eso, das fundadoras da Real Academia Galega. E Floriano, Alquílase borrachos para festas. Este non é o título, este como a primeira... recopilatorio, entonces realmente o título é Floriano, por eso. E que estos son risas aseguradas, co cal, un planazo. Ata a vindeira semana. Ata a vindeira semana. Pues mira, la diputada va en un mundo político, una mujer de alrededor de los 40 años, que por una serie de circunstancias se afilia a un partido político de tipo emergente, ni radical ni conservador, es un término medio, un ciudadanos, pongamos es un ciudadano,
Entonces es una mujer muy capaz, es una mujer con unos valores y unos principios muy sólidos, y eso hace que en el ejercicio de su militancia y de su vaya escalando puestos, realmente se convierte en alguien, en un puntal dentro de su partido, y eso le crea feroces e implacables enemigos. Se ve en el punto de mira de una campaña de desprestigio tremenda, en el que todo apunta a que es una campaña orquestada para desgastar políticamente a su partido y a ella, pero nada más lejos de la realidad. Después se va viendo que eso tiene otras implicaciones, ¿no? Macarena creo que reúne ese perfil, esas características de una mujer de la nueva generación de mujeres políticas, con esa preparación brillante, con esa experiencia en un terreno profesional privado antes de hacer su incursión en el mundo de lo público. Son mujeres además que son madres de familia, que experimentan en carne propia la dificultad de la conciliación, que tiene esos problemas para mantener su coherencia y sus principios, lo que le hace ganarse terribles enemigos, implacables enemigos. Y bueno, pues también hay un objetivo en esta novela, que es reflexionar sobre el papel de los medios de comunicación. En la trama tienen un protagonismo importante, reflexionar sobre la responsabilidad de los medios, que es un servicio público. Y bueno, pues no quiero hacer feminismo de este barato, ¿no? Hay un personaje de un hombre extraordinario que representa lo mejor del género masculino, que también lo hay, claro que hay hombres maravillosos. Es una novela de reivindicaciones de género, no deja de ser una novela feminista, no es una novela política. La política es el escenario, ¿no?, del que me he servido para abordar estos temas, pero realmente es una novela en la que los mensajes son muy claros y muy directos, y hablamos todavía de desigualdades, hablamos de dificultades en la conciliación tan cacareada, ¿no?, y hablamos de violencia de género, que no deja de ser uno de los problemas más graves que tenemos, no solo en las sociedades subdesarrolladas, sino en las más desarrolladas, que es todavía mucho más complicado. Es que es muy difícil ser coherente. Mantener la coherencia en este mundo que vivimos tan complicado es dificilísimo. Es verdad que la política es un territorio especialmente fangoso. Entonces, bueno, pues hay egos de gran tamaño, hay ansias de poder, luchas de todo tipo. Entonces, bueno, pues efectivamente la política hemos creado quizá un monstruo que nos puede devorar. Entonces, bueno, pues mantenerse ahí a flote es complicado. Yo empiezo a trabajar y no sé por dónde me va a llevar la trama, no sé qué es lo que va a pasar con mis personajes. Tengo un grave problema porque en la editorial siempre me piden: adelántanos qué va a pasar en los próximos capítulos, haznos un resumen de por dónde vas a ir y cómo va a ser el final. Digo, ¿cómo va a ser el final? Yo no tengo ni idea cómo va a ser el final. Realmente es que no lo sé. O sea, ha ido caminando sola. Este personaje lo creé en un momento en el que iba viviendo la actualidad día a día. La trama y la acción se desarrolla entre las elecciones de diciembre del 2015 y las de junio del 2016, en esos 6 meses. Ese escenario político tan peculiar que teníamos en España es que realmente no se resolvía nunca, y entonces me tuve incluso que separar de la realidad porque necesitaba darle un final a la novela, y no sabíamos si incluso íbamos a tener que ir a terceras elecciones. O sea que realmente fue un trabajo
prácticamente de día a día, o sea, no puede ser una novela más contemporánea. O sea, yo escuchaba las noticias por la mañana y a partir de ahí seguía mi camino. Efectivamente, es importante el terreno político, es el que yo conozco. Qué mejor que organizar la acción y la trama y los personajes alrededor del mundo político, unas estructuras institucionales que yo conozco bien. Hay otros personajes muy interesantes como son el periodista, hay un periodista, siempre en mis novelas hay un periodista que tiene mucho que decir. Hay, bueno, pues la actualidad más latente, ¿no? El golpe de Estado en Turquía, o sea, ahí aparece porque apareció en aquel momento, o sea, era algo muy, muy fresco y muy de día a día. Un poco los autores, salvo los muy consagrados que quizás tienen las manos más libres para hacer otras cosas, pues nos debemos un poco a los departamentos de marketing de las editoriales, que son los que pulsan la calle, que pulsan la opinión de los lectores y que saben lo que demanda el mercado, y entonces, bueno, pues a partir de ahí, pues es verdad que no es tan fácil abstraerse de todo ese de un mundo que está ahí y que son las editoriales las que mandan porque son las que venden libros, pero sí que yo no me resigno porque como además ya soy muy mayor como para pensar en que tengo una carrera muy larga por delante, porque no la tengo, entonces he decidido que vamos a ver, yo creo que podemos llegar a un término medio y quiero hacer cosas que realmente me apetezca hacer. Y si cuadran en las editoriales o podemos intentar que cuadren, pues muy bien, pero no quiero encasillarme, eso nunca. Hoxe no programa está Tete Rocamonde que veu falar dos bolechas, porque ela é algo así como a niñeira deles, sí. Non é que, claro... Sí, bendito. Claro. Poñe un pouco orde. Un pouco orde nesa maravilla. Ai, tamén houve uns peluches neste tempo. Sí, hai os peluches sí, que foron un exitazo. De feito, os típicos, os máis queridos polos nenos, sí. Chispa, Tatá, pois xa están esgotadísimos. Sí, aparte viña, a mí o que me gusta moito é que como a orixe dos bolechas era esta, non? Era a publicación, o texto, ata onde eu sei, excepto as xoias, creo, todo o resto do que se xera dos bolechas ou ten ou este formato ou sempre engade unha aventura. Os peluches viñan cunha aventura dos bolechas, claro. non se vendían os bolechas. No, era o conto e de feito o peluche, o agasallo, sí. para... Iso era un pouco, era para coñecer os bolechas, é dicir, cada personaxe tiña o seu libro, onde explicaba pois o que lle gustaba, como era, canto medía, canto pesaba. Claro. Sí, é certo. Era coñecer un pouco no de Loli a Loli, no de Carlos a Carlos. Esta serie... Esta serie... Insistimos, 6 temporadas, 200 capítulos, emisión en Asturias en asturiano, emisión en Portugal, emisión noutras partes de España. Volveremos cos concertos? Pois agardo que sí, estamos niso. Estades niso, non? De cara ao verán. Facer algo, porque ademais funcionou moi ben o de Nadal e préstase moito este disco, préstase moito para bailar. É que co outro fixera de... O outro tamén foi moi... Sí. Tivo moi boa acollida pero bueno, son dúas cousas completamente diferentes, o que está moi ben tamén, porque claro, non ten nada que ver. Claro, que está moi ben porque outro eran pois grupos do momento completamente diferentes, porque tiñamos desde ska hasta outro herdaba un pouco sin ter nada que ver, as comparacións sempre son odiosas. O Espírito Xabarín. Herdaba un pouco o Espírito Xabarín, estaba ben, era como vamos, a primeira referencia que che viña, claro, decir. Pero esta é outra historia. Isto é outra cousa, é un disco feito por monoulios para os bolechas, mantendo ese espírito, ademais que entenderon perfectamente, porque, por exemplo, pois hai unha canción sobre a discapacidade, que é fantástica, é dicir, cando acollan, veñen as letras dentro, co cal se pode ler a letra e é fermosísima, o sea, teñen, a pesar de ser moi divertidos e un pouco gamberros no mellor da palabra, teñen unha sensibilidade exquisita para os temas. Ás veces dame rabia que esquecemos o que temos. Explícome. Hai uns días vía que Julie Andrews
a actriz de Sonrisas e Lágrimas, Mary Poppins, además volvía á tele porque fixo unha serie para Netflix, unha serie para nenos. Realmente eu supoño que ela aparecerá contadas ocasións en cada episodio, como un rapaz que é un pouco fío conductor, e leva uns Muppets, bueno, porque a produtora de Jim Henson, a de los teleñecos. Entón, bueno, falaban de que había pois, nenos con discapacidade, cousas de xénero, demais. Bueno, que os bolechas xa falaron de moitas desas cousas. Sempre. Claro. Porque precisamente os bolechas, o que decimos sempre, os bolechas teñen que divertir, son contos. O que queremos é que os nenos empecen a ler, e que lles guste, que collan os libros, e que se fagan fans da lectura, como nos fixemos nós no seu momento, pero ao mesmo tempo que teñan algo detrás, é dicir, que haxa uns valores, que non hai que irse moi lonxe, pois é o amor pola natureza, a tolerancia, a todo, é dicir, e iso sempre se o tiveron. Os curmáns dos bolechas son pois un neno africano, unha nena china, que conviven coa filla biolóxica de... E iso está aí desde fai moitísimos anos. Dende sempre. Pasa que ás veces poñemos máis o foco en cousas de fora do que poñemos nas nosas de preto. Pero sí que é importante. Ti falabas antes de que o amor pola lectura, pero eu non tiña as bolechas. Pero aínda así, tiñas algo que che fixo... Non, porque eu teño... Sabes o que nos decía? Cando presentamos a colección na Real Academia, porque colabora a Real Academia de Galicia, da lingua, sí. Da lingua, decía o presidente que o gallá, el tivera isto cando era neno. Claro. Porque, claro. Bueno, e el máis aínda, porque non había nada en galego para ler Non, cando el era eu en galego cativo. nada. Eu, aos meus 43 anos, en galego non había nada. Eu tiña Mortadelo e Filemón, Sí. Cipiezape, bueno, que tampouco son cousas exclusivamente para nenos. O mellor do Mickey do primeiro momento, Sí. pero... Sí, Quero é verdade. isto é maravilloso. Sí, e de feito, el decía unha presentación, decía, tedes que lelos de verdade, tedes que achegarvos, porque o gallá eu tivera isto cando tiña a vosa idade. Non había absolutamente nada para achegarse, xa non a lingua, é dicir, ao mellor nin a literatura para tan pequechos. E sí, que é unha... É unha maravilla. É unha maravilla. Bueno, e xa hai os bolechas e hai moitísimas máis cousas Claro, máis cousas, fantásticas que se están facendo en Galicia. Porque, bueno... O álbum ilustrado, bueno, o que evolucionou, sí. a cantidad de editoriais que se adican. Que están facendo auténticas maravillas. Como coidan as historias, os debuxos, o que falábamos, de todo o que se pode falar, de todos os exemplos que se poden atopar auténticas. E aí sí que quero mandar unha mensaxe tamén de optimismo, porque sempre que falamos de edición choramos e decimos que está fatal, que é moi complicado... pero nunca houbo tanto e tan bo como neste momento. Onde escoller, efectivamente. É dicir, non está tan mal, porque se están facendo cousas maravillosas e se están facendo, eu creo que máis e mellor que nunca. E uns prezos estupendos. Ás veces, os agasallos, ou cando queremos autoagasallar, non depende da cantidade que gastemos, sino o que merquemos. E hai álbumes ilustrados que son unha auténtica maravilla. Ou, se queren levar un concerto dos bolechas, un disco, máis unha aventura para un neno, o sea, aquí teñen entretemento para un neno, para unha boa temporada, e asegurolles que está moi ben de precio. Hoxe a excusa era que viñera Tete a falarnos desta colección, que realmente por número de publicación sería algo así, non? Que son os bolechas, as miñas primeiras letras galegas. E van ser uns libriños no formato clásico dos bolechas, nos que se vai a explicar os máis pequenos, sempre no tono dos bolechas, quenes foron os autores homenaxeados. Comezamos con Pondal, Curros Enríquez e Casares. A seguinte será Rosalía, porque xa botábamos en falta unha muller nese grupo reducido de mulleres homenaxeadas nas letras galegas. Entón, eso, cos nenos, grazas a esta nenos a partires de... Depende porque, claro, de repente dis 5 ou 6 e din, pero se meu neno de 3 lle encanto de Casares, claro, como decía outro día unha nai. Porque é que do Casares ten unha historia tan bonita. Claro, que máis tal. Entonces, bueno, primeiros lectores, decimos, pues 3, 4, 5, 6. Ou primeiros que escoitan, o mellor aínda non leen, pero escoitan. Pois as miñas primeiras letras galegas. É unha colección magnífica, onde se homenaxea a todos os autores premiados. E tamén este traballo que Chispún, que cos que nunca me sale o nome. Monoulios Dop. Hai que practicar un montón. Claro, que son rapaces que lle puxeron música á vida dos bolechas e que fixeron un concerto que foi un exitazo na Cidade da Cultura. Entón aquí ven unha aventura nova dos bolechas, ven ese concerto e ven o
o disco, O disco. pero xa no que os nenos saben manexar, os nenos xa non entenden de Compact Disney, destas historias, os nenos xa descargan directamente, pero dun xeito legal, ven cun código que ti metes na página web e E descargas. longa vida os bolechas. Longa vida. E a este programa, Carlos, moitísimas grazas por No. traernos, moitas grazas polo traballo que faz, porque tamén é importante difundilo e que se saiba e que se valore como facedes aquí. Porque mola moito. É que é algo tan básico como eso. É que mola moito. Eres un amor, moitísimas grazas. Teños meus días, Pepe? Moitas grazas a vos. Pois xa saben, Mundo Bolechas é un mundo moi amplo que paga moita pena. Nos marchamos. Isto foi Santiago Si. Continúa na programación de Correo Televisión. Sexan moi felices.